Ademais de cultivar os hortos urbanos do Río Rato, a veciñanza pode participar nas actividades formativas gratuitas organizadas pola Deputación en diversas materias que van dende a micoloxía ás técnicas sostibles de condución 4x4 en ámbitos forestais. Os participantes, preto dun centenar nos primeiros cursos desta tempada, recibían os seus diplomas de mans do presidente da Deputación e do alcalde de Lugo. José Tomé valorou a iniciativa coa que a institución provincial tenta promover o benestar, a sustentabilidade, os hábitos de vida saudable e a convivencia comunitaria. Estes hortos, que en definitiva non llevan a solucionar a vida a naide, pero sí é digamos que unha actividade que permite, primeiro, terse en encontro ca natureza, segundo, poder cultivar alguna cousa que vos gusten a vos, un gustarem as leitugas, outros os tomates, outros as acelgas, outros non sei que, ou cada un o que lle guste, e, por tanto, tamén permite unha relación humana, unha relación personal. Un aspecto no que tamén incidiu o alcalde Miguel Fernández tras felicitar o alumnado dos obradoiros. Esta actividade que organiza a Diputación, que tamén a quero felicitar, pois ten unha serie de aspectos moi importantes, como é fomentar a participación ciudadana entre todos, tamén as relacións entre persoas de distintas edades, fomentar o coñecemento e o respeto ao medio ambiente, a agricultura ecolóxica, todas esas cousas que sempre son positivas. Na contorna do Rato, a Deputación ten a disposición dos e das lucenses 140 hortos a pleno rendemento. Animarvos e vamos a continuar nesta línea, así que espero que nos acompañedes tamén en próximas edicións de cando teñamos que sortear máis parcelas, porque se acabou a concesión ou por o que sexa, e tamén seguir os cursos que damos por de cara á obtención de cuidados das parcelas, dos cultivos, tratar de produtos ecolóxicos libres de pesticidas, en fin, iso é moi importante, non cuidar a nosa saúde. A programación aberta á cidadanía en xeral continuará ao longo deste mes de xuño. As persoas interesadas poden consultar toda a información na web da Deputación, por teléfono ou co envío dun correo electrónico.